Aí van a ver a imaxe durante todo o programa por se ese parto ia ser inminente. Pois ben, non sucedeu durante o programa, pero debeu suceder esta noite. Xa temos xato a vaca, Mijaila, pois pariu, e aí temos nova xatiña. Creo que lle puxeron Micaela. Que tal, Maximino? Moi bons días, como estás? Estou aquí, como sempre. Un placer recibirte. A ver, queremos comentar contigo, Maximino, porque creo que xa temos comunicación. Vente conmigo, que estás moi separado, Maximino. Creo que xa temos comunicación con unha amiga tamén do termómetro, con Flavia. Que tal, Flavia? Moi bons días. Hola, bons días, que tal? Bueno, noraboa, que Flavia é a dona da vaca, Maximino. Moi ben, moi ben. Pois que tal, Flavia, bons días. Pois genial, mira que eu estaba pensando a luna, que supuestamente pois había que esperar a luna que cambia, creo que este venres. E nada, hoxe pola mañán levanteime, vin a ver e marchei a apañar grelos. E cando vin, atopeime ca pequecha que está aquí, porque hoxe temos un día un pouco chuvioso, non sei se ve. Hola. Ai, estamos la vendo en directo. O sea, que o parto foi nun momento que te fuches a polos grelos, Flavia, pois sí. Sucedeu así rapidamente. Sí, xusto, eu vin a ver ás 7 da mañán, bueno, durante a noite tamén a vin ver, e nada, estaba tan tranquila. Cheguei sobre as 10:30 da mañán e xa estaba a xatiña correteando por aquí. Ajá, así que foi, mira, Maximino está conmigo vendo atentamente as imaxes, un parto rápido, Maximino. Eu creei entre as vacas de pequeno, polo tanto, algunha idea teño. As vacas, cando teñen unha cría así pequeniña, como se ve esa, é boa de parir. O máis malo é cando lle poñen unha semilla de unha cría moi voluminosa que despois hai os problemas. Esa cría posiblemente non lle dou moito traballo porque se ve que é menudiña, moi guapa, etc. Pero aí pudo facelo ela sola, verdad? Sí, ela soliña, librouse ben, aparentemente está ben, de feito está aquí pendiente de que non lla levemos, está moi pendiente da pequena e ben, as dúas ben, que era o principal. Claro, porque agora, Maximino, hai que ter algún coidado canai neste caso con Micaela, como lle aconsellas aí a Flavia que leve aí o posparto? Eu non son veterinario, por bueno, tanto... pero ti sabes de todo, Eu tuve algunhas anécdotas, porque eu ando vendendo polas aldeas e polas granxas, e cando chegaba algunha granxa para vender de algo, estaba ali un veterinario, unha veterinaria, e dice, mira, tens que facernos un favor, axúdanos aquí porque non hai quen tire da cría, e había que tirar. Non é a primeira vez que teño que volver para casa a cambiarme porque me manchei, como que me manchaba. Pero eu iba, bueno, pois limpio, como vas a vender, e cando encontras ali alguén que che pide un favor, axudas. Eu recordo unha vez unha anécdota dunha veterinaria, ela era unha rapaciña nova, era das primeiras veces que iba a un parto de vacas, e pideume, por favor, pódese baixar do coche, pode. E usted pode me axudar aquí? Sí, claro que podo, isto é importante. E fíxeno varias veces, porque me tocou ir polas aldeas. O ganado de antes, eu recordo que as vacas do país parían solas, era fácil, pero despois viñeron estas vacas que se inseminaban con toros distintos, había que ir buscar a xente da aldea toda, porque agora teñen unha máquina que lle van dando unha carraca e van quitando a cría, non lle fai falta a nadie, unha persona sola pode tirar da cría, pero antes viñan 4 ou 5 homes da aldea para tirar, estaban unha corda por un lado e por outro, vamos, ir tirando, por eso isto recordo eu. Maravilloso o parto de un animal, porque, bueno, é un animal máis, aunque non lle demos moita importancia, pois é unha vida máis que se incorpora ao mundo. Pois, sen dúbida, que pouco que engadir o que dis, Maximino, porque de feito outro día, verdad, Flavia, falábamos pois da alegría que supón sempre no rural o nacemento pois dun novo xatiño, e como ben acaba de explicar Maximino, pois esa solidaridade, no, que sempre houbo no rural, pois cando tiña que vir un novo animal. Bueno, pois parabéns de parte de todo o equipo do termómetro, que xa sabes que estivemos pendentes toda a fin de semana, un biquiño moi grande para ti e para túa nai, e que vaya todo super ben con Micaela e a súa filla. Graciña, Rocío, un bico para todos. Ai, un biquiño moi grande. Algo, sí.
Bueno, tamén para ti, Maximino, que te agardamos outro día para falar deste tema maravilloso que é a medicina no rural e a súa evolución. Sí, que teño bastantes cousas para decir dese tema. Efectivamente, pois outro día agardamos ter o termómetro. Hoxe tocou o termómetro. parto da vaca porque é maravilloso. Actualidade tamén. demanda, actualidade demanda. É maravilloso tamén. A parte, xa digo, eu teño algunha anécdota máis desas das que vivín moitas veces porque